Podería ser o 28 de abril, pero aínda non chegamos á xornada electoral. Iso sí, neste Centro Cultural de Sorribas, no Concello de Rois, reproduciron exactamente como sería ese día nun simulacro de votacións organizado por Fadenga para persoas con discapacidade intelectual. Por primeira vez, este colectivo poderá acudir na súa totalidade ás urnas tras un cambio na lei electoral. Para mí, mas para meus compañeros, sería unha cousa moi importante que porque non nos deixen, bueno, marginado, bueno, que non nos deixen que non se poda votar. Estás contento? Sí, moitísimo. Foi unha alegría. Home, sí, porque antes, antes non se podía votar porque sí que non tiñamos, como se diría, autorización. Sonia García é membro de AMIPA, asociación que participou nesta simulación en Rois e que se viviu en máis puntos da comunidade galega. Está orgullosa de conseguir o seu dereito. Como os demais tamén, si temos todo o dereito, porque tamén somos personas e que non nos deixen apartados, que nós tamén estamos aquí por a comunidade, bueno, por a comunidade, sí, pero para que os veciños e as veciñas tamén nos vexen de que nós tamén podemos votar igual que eles. DNI en man, papeletas, urnas, todo se desenvolveu como será o propio día dos comicios, para a maioría a primeira vez que van votar. En AMIPA e, bueno, as persoas con discapacidade, había persoas con discapacidade que non estaban, o que se chamaba incapacitada judicialmente, entonces votaban, votan igual, e hai persoas que recuperan ora o voto porque por unha sentencia no seu momento polle restringiu ese dereito, non? Entonces, para as persoas que tiñan o dereito restringido é unha alegría. Ao final o que se trata é de que todas as persoas voten en igualdade de condicións, porque o criterio político das persoas con e sin discapacidade é o mesmo. Hai persoas sin discapacidade que teñen moi pouco criterio político e persoas con discapacidade que o teñen todo, non? Con respecto ás dúbidas e comentarios sobre se as persoas con discapacidade intelectual poden ser manipuladas á hora de escoller a súa papeleta, dende a MIPA teñen claro que iso é descoñecemento social. Eses tipo de comentarios son, responden basicamente a descoñecemento das persoas e a creencias de que as persoas con discapacidade non poden, non saben, e iso simplemente descoñecemento social. Ana Belén e Suso, membros da Asociación de Rois, aproveitaron para pedir que se lles dea facilidades con material adaptado e de lectura fácil.